Buenas. A vos acordouvos de que hoxe cambiamos a hora e que en vez de 8 a 9 que a facemos de 7 a 8? Acordouvos estades por aquí? Ou non vos acordou? Isto que é? Non sei nin o que é isto. A ver, por onde me anda esta xente? Porque eu estou segura que moitos de vos acordastes vos de que hoxe estábamos aquí ás 7. Bueno, non podía faltar, querida Celi, pois sí, no podio. No número 1, Celi Estremadoro, no número 2, Marta Puga. Entón, sempre estás aí, co que tens para facer? Estás aquí puntual, ademais, ás 7, e non te engañas nunca. E Susanita, de terceira, moi boa tarde, Mónica, Marisol, que tal? Hola, atrás, non? Que tal? Celi, vísteme por Vigo. E falásteme, e falinche, digo. É que, escoita, ao mellor hasta me falastes e non me din conta, non me acordo. Celi, falásteme, espero que sí que me falaras. Hola, Monse, que tal? Monse Castro. Hola, Nieves Álvarez, que tal? Desde Vigo. Estaba hoxe en Vigo hai un pouco, o que pasa é que desde aquí hasta Vigo agora chegase en 1 hora, é pouquiño, entón estaba ali, agora estou aquí. Boas tardes desde Marín. Celi non me falou, o sea, vos imaginadesvos, e que teño que pensar eu? O sea, que unha persona que está sempre apoiándome aí, que está sempre aquí nos directos, que me escribe sempre á radio para que non me falte apoio na radio, non sempre, me manda unha consultiña. Venme por Vigo e non me fala. Pois moi mal. O sea, moi mal, Celi, pero eu non fun, mirei o que subiches. Entendinche que me vistes por Vigo e que non me viñastes falar. Hola, fillada, que tal? Carliña, moi boa noite, que tal andamos? Escoita, a fillada non era de Vigo. Carliña, non eras de Vigo? Onte fun a Vigo, onte hasta hoxe estuve por ali en Vigo, que non iba para mirar as luces, iba por outros temas, pero, de feito, non fun ao encendido das luces, nin eso, fun antes porque era cando podía ir, e fun moito despois, pero non ao encendido, tampouco me facía moita ilusión, porque a min os aglomeramientos de xente aí, empujándoche, tocándoche co ombro, co paraguas, para min eso non é. Entón, pois nada, fun antes, cando puden andar ben, vin un montón de xente que me conoceu e que me falou, eu encantada, e despois, claro, volvín, mañán para ver mellor e listo, e xa está. Moi boa tarde, moitas gracias por unha tarde máis aquí no Euskadela Lago, pois moitísimas gracias porque encantada son eu. Hola, Mar, que tal? Moi boa tarde, como che vai? Vaiche mellor con ese novo tratamento que tiñamos aí? Mira, Mónica, dime que chove moito. En Vigo chovía moito, cando viña de Vigo chovía moito. E cheguín aquí e quentaba o sol. Non é que fixera calor como para ir á playa, pero quentaba o sol, estaba o cielo totalmente despejado. Aquí é que vivimos nunha maravilla de sitio. De Vigo. Non sabía eu que a fillada era de Vigo, pero das luces non vamos porque hai moita xente. Creoche, María, de verdad. E desa tempo lunes pola mañán ou martes ou cando se poida ir, porque é demasiado, a min moita xente non me gusta, non me gusta. Nin andar a tropezar ca xente, nin andar a enfadarse por un cacho de sitio que non é teu, nin a empujar, nin a xente que va, eu non me gustan os aglomeramentos. E delle dando ao like, que son des 80 personas, edades de 30, non pode ser. Brais, o afillado tamén o temos aquí, escoita, temos a Brais e temos a Carla. Faltanos Pauliña, síguenos faltando Paula. Fátima López, hola, que tal? Aquí estamos con el dedo hacia arriba, dándolle ao me gusta, que seguide sendo 39 likes solo. Prometemos que non vos cobran nada, xuro-vos que é totalmente gratuito. Facedelle caso a Marta Puga porque podedes darlle ao dedo para arriba e darlle ao me gusta, eu tamén penso como ela, porque total
Non chegamos a 40 deditos. Bueno, si, agora chegamos a 50, porque a xente despístaseme. A xente entra aquí e despístaseme e non se acorda de darlle ao me gusta, pero estamos nós aquí para recordárvolo. O sea, idelle dando, veña, hola María Souto, que tal? Aquí lloviendo mucho na Coruña, chove moito e mar vai despacio. Bueno, presa tampouco, non temos mar. Hasta o verán, que quero que te poñas mellor para poder ir á playa, a pasear, e as sardiñadas e as churrascadas. De momento non hai presa tampouco, como está a chover, casi está mellor na casa. Moi boa tarde a todo mundo, Puradolo, que tal? Moi boa tarde, Mónica. Ramiro, desde Vigo, primeira vez que te veo en directo. Hola, Ramiro, que tal? Porque, mira, sorprendeume que os pola mañán, cando paseaba por ali por Vigo, polas calles de Vigo, falou un montón de xente, digo, Dios mío, porque tiña a todos os seguidores dormindo onta a noite, que non vinga ningún, e os a mañán ali en un cachiño de nada, non houben de dar pa diante, empecín a encontrar outro. E non sei se ao millor Ramiro era destas personas que vin ali en Vigo, pero pois non sei, ou a millor non. Pero bueno, que tuve encantada de estar ali en Vigo. Eu non vou ver as luces ainda que me paguen moita xente. Mari Carmen, estou de acordo contigo, pero non se vai os primeiros días, pero depois se vai a menos, quero dicir. Ainda que queiras ir, por exemplo, un día, non sei, un lunes pola tarde ou un martes pola mañán ou cando teñas así libre un día, pois vas cando non haba tanta xente. As calles son ben anchas, que parece Barcelona, Dios mío, que as calles tan anchas que hai ali en Vigo, donde poñen o que é o árbol, é todo o principal, ojo, que pois teñen as outras calles adornadas, pero o principal, pois é anchísima esa calle. Todo Ribeira colle nesa calle. Quer dicir, é unha calle moi ancha, entón o primeiro día cando se encenden as luces, supoño que será unha locura. Eu non fun, pero non irei tampouco nunca. Como a dir tomar as uvas á Porta do Sol ou algo así. Pareceme unha locura, vamos. Para mí é demasiada xente. Non sei estar entre tanta xente. Prefiro estar entre menos. Bueno, eu vou a ver, ainda que me paguen. Hola desde Burela. Xa lle din ao dediño. Pois moi ben, Anacleta, pareceme super perfecto que lle dera xa ao dediño, pero ainda así te mira como son as cousas. A ver, eu me imagino que moitísima xente das que estades aquí e que non lle dades ao me gusta é porque non sabedes pa que é o me gusta. Porque encontrarte de lo que encontrar. Só é unha mansiña que pon así e tendela que clicar para que cambie de color. Normalmente ponse ou en blanco ou en azul, dependendo de... pero a vos non vos costa nada, nin depois vos van a mandar propagandas de nada. Só é para que isto vaya mellor, o directo, digo. Alégrome que cada día tes máis xente que te mira no directo. Pois non sei, 120 personas, a ver, no inverno menos aínda, eu penso que aínda teño máis cando no verán, que sempre pensin eu, bueno, pois no verán ao millor hai menos xente, pero non, no verán ao millor podemos chegar a casi 300 personas, pero agora somos pois 127, bueno. De que a infusión que estás a tomar non será de Herba Luisa? Non, hoxe non é de Herba Luisa. A ver se sabedes o que é. Que está moi quente. Eu enseño vos a erva e vos dicidesme do que é. A ver, quen sabe dicirme de que é, veña. De que é. Amarga un pouco e botinlle tamén unha folla destas. Esta sí que é Herba Luisa. Que pensei que era salvia, pero, bueno, engañime de folla. Vou ter que ir a vivir a Ribeira, porque aquí que chove seguido. Pois, Helena, se sabes, vende todo por aí e vente para aquí, para a costa, que aquí na costa sempre está mellor tempo que no resto do mundo. Hola, moi boa tarde, me gustan moito os teus vídeos e aprendemos moito. Moitísimas gracias. Bueno, eu quero saber que tal lle vai a horta aos afillados. Eu quero saber como lle vai, así que me vayan dicindo, Carliña, que tal lle vai a horta, porque esta rapaza que é moi dicharachera, pero moi dicharachera, estaba outro día facendo unha plantación de verduras de brécol, de repolo, de lechugas, sementando cousas. Eu quero saber como lle vai.
pois se non o sei. Bueno, tamén quero saber como vos van as vosas plantacións do inverno. Manzanilla, non, a manzanilla non é así, é de fiuncho. De fiuncho podía ser, pero o fiuncho é unha semente, cando ten a semente non se aguantaría así. A ver, vou na volver a enseñar, veña. Au, pela. A ver, que pensades que é? A ver quen acerta. Pois iso, a ver quen acerta. Anises, no, pois no, todo o mundo di anises, fiuncho, anises, no. A ver se para de chover para ir á horta con tanta chuvia, crece a erva. Non, ao contrario, Marga, cando chove moito a erva para de crecer. No inverno é cando menos erva hai, De fiuncho, pois no. La locura de las luces en Vigo es el centro. Después en algunas zonas no funcionan ni las luces de la carretera, pero como si el resto no pagas impuestos. Xa, esas cousas sempre pasan con todo, pero por querer, non porque haban luces sin arreglar ou que ao mellor non estean funcionando, van a deixar de poñer as luces de Navidad, porque a Navidad é algo que move moita xente, que lle fai moita ilusión a moitísima, eu non son unha delas, pero que lle fai moitísima ilusión a moitísima xente, sobre todo a xente miúda, é porque aínda haba cousas pendientes por arreglar ou carreteras por asfaltar, non vas a deixar de celebrar a Navidad. Non ten sentido. Eu entendo o que queres dicir, Susanita, pero non, o sea, eu, para min, as luces de Navidad non é unha locura, pois é unha maneira de celebrar como outra calquera. Pois non sei, como traer as festas de verán e traer 4 orquestas para o mesmo día. Pois podíanse repartir en máis días, sí, pero bueno, eu que sei, son maneiras de facer as cousas. Eu non critico eso, Que lengua o dialecto es ese? Pois é un idioma, é unha lengua que se fala en España, é un idioma de España que se chama gallego, non é un dialecto, é un idioma. Milen Rama, moi ben, María, moi ben, sí, María, moi ben, e Milen Rama, acertastes, moi ben. Boas, Jesús, que tal? Podes empezar a plantar algún frutal? Por suposto que sí, pero, ollo, eu vivo en outro mundo, non vivo no mesmo mundo que vivides vós, só sabedes, quero dicir, que a xente que vivimos máis pejadiñas á costa, á zona costeira, temos o privilegio, e teño pelo aquí fora de tono, temos o privilegio de que podemos plantar e sementar en meses que preceden ao inverno crudo. O sea, os peores meses que van a vir pois son diciembre, xaneiro e febreiro. E son os meses máis fríos. Que se pode empezar a plantar frutales, como pregunta Jesús? Sí, pero dependendo de onde xesas. Porque se plantas un frutal piquiniño, que se está ainda adaptando, que o que ten que facer é afianzar as súas raíces, e ainda esperas que na túa zona chova a mares faga moitísimo frío, non ten sentido. É mellor que esperes para plantar o frutal cando acabe o riesgo de que haxa heladas, o sea, a finales de febreiro, ou incluso se eres moito do interior ou así, esperaría aínda a marzo. Pero nas zonas que temos un clima temperán, xa se poden plantar masanseiros. Por suposto que sí. O mal tempo, se ven no seu tempo, nunca é mal tempo. Moi ben, Mónica, ademais, iso é unha cousa que eu digo moitas veces, porque hai un refrán que di: o mal tempo no seu tempo é bo tempo. O sea, que é tempo bo, que faga frío e que chova no tempo de facer frío e chover, é un bo tempo, porque sana a terra, porque cura a terra e porque mata a maioría das pestes e das infeccións e dos hongos que temos na horta. Eu quero plantar os allos elefante. É mellor que pare de chover? Entendo porque xa están, pero entendo que xa están. Celi,
Os allos, dá igual que sean elefante ou blancos, ou, bueno, o blanco hai que esperar un poquinho máis, pero os allos normalmente plántanse no inverno. Iso quere dicir que non hai que esperar a que deixe de chover. O allo necesita moito frío para empezar a ver a luz. O sea, plantas os allos en noviembre, diciembre ou xaneiro, en ese período deses 3 meses, porque dependendo de onde seas. O sea, hasta xaneiro podes plantar allos, pero xaneiro é, digamos, como o último mes, pero tamén dependendo de onde seas. Eu, por exemplo, aquí na miña zona, podería os plantar aínda en xaneiro, en enero, porque en febreiro aínda vai a facer frío, o mismo frío que en enero, máis que en diciembre. Entón, aínda os podería plantar en febreiro. Pero, bueno, hai un montón de refráns que falan de noviembre, diciembre e xaneiro. E non tens que esperar a que deixe de chover. O que si é super importante, para min, é que onde plantes os allos, tens que levantar o tallo. O sea, non podes plantalos en terra chá. Se a terra está chá e lisa, ti ca lagoña tens que ir facendo como un pequeno bancal elevado, vaslle dando ca terra, faz como un camiñiño arredor e toda a terra que quites dese camiño, súbela para arriba para facer un bancal un pouco elevado, para que a auga non estanque, porque se plantamos allos estanca a auga ali e vai haber moita auga, o allo non vai a ser capaz de enraizar, chega a pudrir, porque sí que quere frío e moita humedad, pero se está en agua continuamente encharcado, non é capaz de enraizar. Púdreche o bulbo e despois quedan cabeciñas así de pequeniñas, pero así, como unha moneda d'1 euro, entonces non vale. E dinos, María Nieves, a horta de Carla vai ben, pero aínda un pouco enfada porque está un pouco enfadada. Temos a fillada enfadada, a ver, por qué? Porque leva días sin baixar ao invernadero que anda acatarrada. Como vais? Facemos un vídeo e mandamos, vale, perfecto, estou esperando por ela. Agora que vouche dicir unha cousa, unha persona que está acatarrada non se vai a poñer peor, posiblemente aínda lle favoreza salir á calle e respirar aire fresco e puro. Menos aínda lle facerá mal estar nun invernadero, non ten problema ningún. O sea, porque estea acatarrada, é hora de estar dixíndolle, Carla, ves, mamá, ves? Eu non quero ser o motivo de discusión dunha familia, pero unha persona que está acatarrada, a non ser que teñas unha fiebre que flipas e que non seas capaz a andar, que te tens que meter na cama, pero por ter un catarro non te pos millor por evitar salir a respirar aire fresco, e menos facendo unha cousa que che gusta moito como é salir ao invernadero. Así que, Carla, enfádate, dille que queres ir ao invernadero. Hola, moi boas, Beli, que tal? Entendo que estamos no tempo de plantar os allos, eso é verdad. Unha cosa é poner luces de Navidad e outra convertir Vigo en Las Vegas. Pois Ládor non considero para nada, o sea, eu nunca o vin hasta este ano, pero foi unha casualidade que eu fora a Vigo. Non fun a mirar ao prendimento das luces, foi casual, tuve que ir ali, e vino por casualidade. Pero para nada penso que Vigo estea convertido en Las Vegas. Unha de dúas, ou nunca fustes a Las Vegas, ou nunca salistes de Vigo e non vistes máis, porque realmente ben adornada e bonita hai unha calle. As outras secundarias son como calquera outra calle de calquera ciudad, de calquera mundo. Vigo non está convertido, para min, en Las Vegas. Eso é mentira, o sea, hai as luces bonitas, está adornado, hai casiñas con muñecos na calle para poder sacar fotos, con renos e cousas así, moitos muñecos pola calle, pero desde logo convertir Vigo en Las Vegas non comparto esa, bueno, cada un que pense como queira, pero eu non o vin así, e din voltas arredor, pero, pois non. Ojo, que mogollón de mensajes, a ver. Por fin conseguín, dinos Elena Picallo, conseguín os nódulos de kéfir e teño que darche razón en todo, nada que ver, estou encantada con eles.
en unha semana xa doblaron o tamaño. Elena, vas a flipar cando empeces de verdad a tomalo en serio cada día, cando te acostumbres tanto a facelo e a colalo e a... O sea, un aprendizaje diario que logo lle colles a costumbre, que non é nada do outro mundo. A ver, ao principio eres un mar de dudas porque é unha cousa que nunca ao mellor tuvestes entre as mans e parece que, mi mano, vou saber como se fai. O que me di moita xente é que os meus morreronme. Para matar os nódulos telos que meter en viño ou en Coca-Cola, porque aquí é sorprendente que alguén me diga que é capaz de matar os nódulos. Porque eu teño nódulos aí, bueno, congelados de anos, non teñen problema. Túvenos na nevera durante 14 ou 15 meses sin alimentar e non tuveron problema. En canto reactivín, eu lle volvín sin problema, fanme un kéfir buenísimo, espeso, un kéfir que, bueno, podedes flipar co espeso que é. Ás veces, depende moito da clase de leite que lle bote. Mira que eu xa, pos nódulos, collo un leite de botella, o máis fresco, logo, o de botella blanca, transparente de plástico ou de cristal, que está na nevera. Ese que só dura unha semana, porque só está, como é, pasteurizado. Non está nin ultraprocesado, nin ten añadidos, nin ten nada, leite, nada máis. Pero dependendo da marca que colla, ás veces sale dunha espesura que non és capaz de bebelo, hai no que comer a cucharadas. Entón, ¿cuánto tarda en brotar la semilla de la espinaca tetragonia? Carmen, a semilla da espinaca tetragonia é moi inteligente e vouche dicir unha... Bueno, vou dicir para todo o mundo o que estades aquí. Bueno, dadelle ao like, que vexo que somos moita máis xente que likes, por favor, que non costa nada. Só vos lo recordo, que non costa nada. A espinaca tetragonia é un tipo de semente que ti bótala na terra e porque estea moi mollada ou moi fría, esa semente non vai a morrer, que va, é fuertísima. Agora, vai a nacer cando a ela lle dé a gana, non cando ti queiras. Se lle é favorable o tempo, o clima, o calor e a humedad, podeche tardar en brotar, pois, 20 días, por exemplo. Pero podela ter na terra durante un ano inteiro, mira o que che dixo, un ano, e cando lle sean favorables as condicións para ela ver nacer, brota. O sea, ti podela botar na terra e tela nun tiesto e non me nace, pois ao mellor non che nace precisamente porque ela considera que non está justo aí, hasta que lle veña o calor adecuado e todo o que sexa. Así que o tipo de espinaca tetragonia, que lle quería dicir aquí a todo o mundo, que é un tipo de espinaca que é como colgante, chamanlle rastrera tamén, pero si a pos no chan porque vai como arando, non? Digamos. Se a pos en un sitio que colge, pois eso, colga, é colgante. Pero pode tardar 10 ou 12 meses en empezar a brotar, cando ela queira, cando ela considere que lleva o tempo. O sea, eu teño tido espinaca tetragonia, por exemplo, aquí en este sitio, en este cacho de Bancal, arranquina, porque foi a menos ou o que sea, ou estorbaba malisa na quería ter máis ou o que sea, ou tiña as galiñas, que lle gusta moito, por certo. E planto ali outra cousa, pois non sei, repolos ou lechugas, e ali están os repolos e as lechugas, e cando quito o repolo, vexo que debaixo, ao mellor, hai unhas sementes de tetragonia nascendo, e ao mellor o repolo fai 7 meses que o plantín. A tetragonia sale cando quer, ela decide cando vai a salir. A escala, como se cosecha? María Souto, non sei que me queres dicir con escala. A escala, como se cosecha? Non sei o que é unha escala, ou a mellor dixestes antes algo e non o lín, El ajo de enero llena el mortero. Sabes que pasa, Verónica? Que os refráns todos cantos hai do allo, porque os hai buenísimos, pero casi de outubro, noviembre, diciembre e enero, e son todos válidos, pero vai a depender da zona na que plantes. Si queres un bo alleiro, planta en xaneiro, o alleiro de xaneiro, non, cada día que pasa de xaneiro perde un allo alleiro,
O sea, estes dous refráns contradíxense, pero porque é dependendo de onde o plantes. Vai ir mellor ou vai ir peor. Entón, vos pensade que os allos plántanse no inverno con frío bastante, como a verdura, como toda a verdura. Un saludo, Dylan, un saludo. Dadelle ao dediño, non costa nada. Dadelle ao dediño. Boas noites desde Francia. Vídeos moi interesantes que me acordan a miña abuela e fai recordar cando era pequeno. Moitas gracias. Óscar López, pois encanta. Mira, unha das cousas que máis me gusta cando me decides unha cousa así, de xente que está pois polo mundo adiante, pola xentiña que anda polo mundo adiante, e me din cousas destas. Eu síntome orgullosísima de ser emisaria de bons recordos, porque é unha cousa que me di moitísima xente que está, sobre todo, fora de España, pero polo mundo inteiro, é que é unha coincidencia, non? Que ao mellor levan toda a vida fora, toda a vida ao mellor foronse daqui con 15, 20 anos ou que sea, levan toda a vida fora, son persoas que deixaron de escoitar falar gallego, pero cando me escoitan a min, reconóceno e dinme que eso, que lle recordo a súa abuela ou como falaban seus abuelos ou cando era pequena esa persona e viña de vacacións aquí a Galicia ou así. Entón, que sepades que son a orgullosísima emisaria de bons recordos. Así que estou moi feliz de poder ser a que desperten vos eses recordos tan bonitos, non? Dos abuelos e así. Sempre que tengas fuerzas, lo mejor é salir a dar un paseo, porque si estás malo e te quedas cómodo, te puedes enfermar máis e ser máis flojo, porque te acostumbres a antibióticos. Antibióticos ou calquera cousa, mira, o noso corpo, sin tomar antibióticos nin nada, é moi perezoso. O sea, para empezar a coller unha rutina de ir ao gimnasio, ou de ir á piscina, ou de ir a andar, ou de ir a correr, ou coller a bicicleta, é moi perezoso, doiche aquí, ora tira tal, non sei que, chegas cansado que non podes máis, agujetas, tal. Sin embargo, ao contrario, deixas de facer deporte, tiraste no sofá, a ninguén lle doe nada, nin tes agujetas, nin tes tiróns, nin che doi aquí, nin che doi aquí, nin che doi aquí. Estás no sofá e estás ben. Hasta que empezas a estar mal outra vez e tes que volver a retomar. Pero o corpo acostúmbrase moito máis rápido a estar sin facer nada que a empezar unha rutina de exercicio diario. E estou de acordo con The Master, que sempre que podas, na medida das túas posibilidades, hai que salir. Salir e facer deporte, porque cando sales e faz deporte a cabeza ponse de outra maneira, eres máis feliz. O sea, facer deporte influye moito. Pero bueno, pero que cantidad de mensajes, Dios mío, vamos por aquí. Nin nas dos, nin na restre o día nin nados, nin na restre o día de Silvestre. Pois non sei que significa. Boas tardes, encantada de escoitarte desde Pontevedra. Lolita, encantada de que esteas aí en Pontevedra escoitándome. Unha pregunta, dinos Bego. Teño varios tipos de hibisco e gustaríame recolectarlle as flores para facer infusión. Solo se pode coller as de color rojo. No. A ver, vamos a aclarar unha cousa. Hai moitas plantas, o hibisco é unha delas, que son comestibles. Moitísimas plantas que temos como bonitas, como ornamentales, que se poden comer. Entón, claro, aquí a amiga pregúntanos se só se pode coller o hibisco rojo. Eu entendo tamén porque me pregunta. Hai hibiscos que os fan mezclando genéticamente cousas de unha planta, cousas de outra, e ao mellor para obter uns resultados que queren obter, incluso collen
partes genéticas que non sean de hibisco, é que ao mellor convirtan esa planta en non apta para consumo. O sea, a planta hibisco sí que se pode, de feito, podese poñer a fermentar, faz como unha especie como de gaseosa tamén fermentada, podese tomar en infusións, podeslle dar color a certos macerados, a cremas, a ungüentos ou así. Podese usar para moitas cousas, pero claro, se os hibiscos que tes, eu non me atrevo a dicircho, porque non sei se son cruces naturales ou se son híbridos, se son genéticamente modificados. Entonces, pois non me atrevo. Iso o mellor que podes facer é preguntar sempre cando vas a comprar e non fiarte totalmente. Normalmente, cando compras un hibisco, ven cunha tarjetiña informativa de si é comestible ou se está prohibido comelo. Así que non, quero dicir con isto, que non porque sepas que os hibiscos se comen, todos serían aptos para o consumo, porque hai algúns que fan especificamente porque para que teña esa raya roja por dentro, que teña un pétalo blanco e outro pétalo que sea como rosado, e ao mellor esa non é comestible. Así que non todas. As miñas rabisas quedaron pequenas, non dan medrado, e algunhas amarillean. Teñen... pensei que me ibas a dicir que teñen 6 meses. Teñen 6 centímetros. Nieves, e canto tempo teñen sementadas? Porque para min é un dato importante. 6 centímetros é unha cousiña así, pero eu quero saber canto tempo levan plantadas. E ver o aspecto que teñen tamén, sabes? Non é o mismo que teñan 6 centímetros e que sean casi solo os cotiledóns, que xa teñan as follas secundarias, as de quedar, digamos, e que non che dean medrado, porque entón sería porque as botastes fora de tempo e anevaron. Anevar significa, cando aneva unha rabisa, poden anevar tamén coles, brécol, pode anevar calquera semente que botes de neviña. De neviña é a que se chama esa semente que é redondiña, pequena negra, que é de col, navicol, repolo, rabisas, grelos, nabos, todo eso chamase neviña. Se ti a botas fora de tempo ou a botas cando está chovendo moito ou donde a botastes encharcou moito, poden anevar, o sea, quedan raquíticamente pequenas, amarillean e nunca van a ser grandes. Entón, pois... Nusca teño un bancal, un tallo de zanorias e xa me naceron. A ver, Nusca, teño nunca... Eu penso que quer dicir nun bancal un tallo de zanorias. E xa me naceron. E terán 2 dedos de alto, pero teño as tapadas con mamparas de baño. Moi ben, como faz ti? Moi ben. Teño aquí unha aluna aplicada. Pero agora será bo destapalas ou deixalas aínda? Home, Bernarda, non sei de onde eres e sería interesante saber de onde eres para dicirche cuidado, porque as zanorias poden non soportar heladas moi frías e non sei tampouco o tipo de zanoria que plantastes. Hai zanorias, aínda que a zanoria se pode plantar todo o ano, hai algún tipo de zanoria que se a miras polo envés, pola parte de atrás, o sobre ou na parte de adiante, dache como unha recomendación de cando sementar. Se esa recomendación non abarca para nada ningún mes do inverno, posiblemente sea unha semente que non aguante ben o inverno ou o otoño. Se che pon que os meses de otoño non son bons para sementala, iso quere dicir que, claro, cando estea así de grande, como a ten aquí a nosa amiga Bernarda, xa lle ven o inverno e non vai a soportalo. Por iso che di que non a plantes no otoño, que a plantes no inverno, porque xa ven despois a primavera e xa colle de outra maneira, non? Entón, non sei que tipo de zanorias plantastes e non sei de onde eres. Co cal, para recomendarche algo, eu diríache que a deixes tapada igual, por o que podes facer é como levantar máis a mampara para que teñan como máis espacio. Non poden estar tocando na mampara, senón tamén se poden queimar co frío. Ou poñer como fago eu, un ferriño, outro ferriño, unha mangueira e cubrir con unha malla térmica de cultivo, que son económicas, que a podes reutilizar e usar e reutilizar ás veces, mentre non che rompe, podela usar un montón. Entón, ao mellor estaría ben poñerlle outro sistema
pero mantelas tapadas, porque claro, ahora distí teñen 2 dedos e teñen ao millor 10 centímetros, é que non sei de onde eres, teño medo de dicirche que as destapes, e que veña unha noite de xiada, e que as queime, todas nunha noite, quede sin elas. Deixas tapadas, Bernarda, que tapadas non lle fai mal ningún, e destapadas podeslle facer daño, así que deixas así. A min encántame cando faz os vídeos con Lolo, recórdame a complicidade que tiña eu ca miña nai, que xa na teño. Bueno, pois Celi, mandoche un biquiño. E a verdad que, claro, a ver, eu estar con miña nai, para min é que miña nai é matadora. Miña nai é así como a vedes nos vídeos, nin prepara nada, nin di, grábame aí, nin... Eu collo o teléfono e gravo sin lle avisar, ou se non me ve, collo, que Lolo, que estás a facer? Dille que a xente que estás a facer. Dime, que dicir, non está preparada. Miña nai é así. É así de encantadora, é así de amable, é así de boiña, é así de espontánea, de simpática, e tenche cada salida que ás veces jolleu, mamá, cala a boca, mamá, que te está escoitando. É a min que me importa. E jolleu, tamén ten razón, ten edad suficiente para dicir o que pensa. E o que non lle guste, pois, siguiente vídeo. Vamos por aquí. Falta arjeiro. No, María del Carmen, precisamente. A Rabises tampouco non é que lle faga falta moito arjeiro, Mi madre era enfermera e sempre dicía que el cuerpo es vago si se acostumbra a que le den todo hecho, se atrofia. Estoy totalmente de acuerdo con tu madre. Así que, sí, o corpo atrofiase. Sabedes aquel refrán que di o traballo é salud? Pois eu estou totalmente de acordo. E moitas veces, cando algunha xente ve traballar a miña nai na horta, hai xente que me critica, bueno, hai xente idiota por todos os lados, e moita xente pois non pode soportar e entra criticándome a min porque ven que miña nai está facendo un traballo que ela quere facer. Serei eu a última persona deste mundo que lle quite de traballar a miña nai ou calquera outra persona maior que considere que está facendo o traballo que ten que facer e que quere facer. Non se me ocurrirá nunca na vida, vamos. É que lle favorezolle o traballo. Miña nai non vive aquí comigo. Eu teño que ir a buscar a miña nai uns cuantos kilómetros, non vivimos aquí ao lado unha da outra. Traela para a horta, pero é que eu quero que veña, porque ela ven encantada. Ela non ven á horta e sufre. E miña nai, o día que non poda ir á horta por calquera motivo ou tal, é unha persona que vai a sufrir moito. Miña nai, así como a vedes así de sana, e que se levanta e que se abaixa, e que é capaz a acabar unha horta dura como un cemento, que moitos de vós ao millor non seríades capaces, nin eu, porque me doi o lombo. Miña nai non lle doi. Pero vos pensades que miña nai está así por estar no sofá sentada a mirar telenovelas? En serio, pregunto en serio, pois non. Miña nai está así porque traballa moito, e eu quero que traballe, e non serei eu quen lle quite o traballo do lombo. Mira que moitas veces dixo eu, joder, mamá, ás veces leva carretas cheas de cousas, e dixo eu, joder, mamá, pero avísame que cho levo eu, e ela, eu non podo. E eu, dalle, ou está a carrexar cun caldeiro e ves o que vai, que non pode máis, como iría eu, co mesmo caldeiro, que ás veces a min tamén me pesa, pero bueno, eu teño menos anos, non estou máis fuerte, sei que queres que che diga, e dixo eu, joder, mamá, pero avísame que che levo o caldeiro, dímelo, eu non teño dúas mans. É así, entón aí dixo eu, pois sí, tes, claro, se ti consideras que podes, dalle, é así. Así que a mí me faltan los dos y los echo mucho de menos. Ay, Mar. Máis dedos arriba, es moi fácil. Unha maneira de darle las gracias a Nuska por todo lo que aprendemos con ella. Adela ten toda a razón. Darlle o like é unha maneira que é totalmente gratuita, que é de apoiar o meu canal solo dándolle o like. Bueno, comentando os vídeos, estando aquí comigo tamén, claro. Pero darlle o like é importante, é seguir á persona, porque
Vou a contar do que me din conta esta semana. Mira, esta semana dime de conta de que, o canal de YouTube, este canal desde o que estamos agora falando, ten un apartado que pon que comentarios quero ver para contestar máis rápido ou antes ou así, non é como un agradecimento, porque eu a todo non podo contestar, porque me volvería... É que non faría outra cousa nas 24 horas do día, sin dormir, non podo contestar a todo, é imposible. Pero hai unha maneira como de facer unha selección de filtrar mensajes, non? Entonces, estuve fuchicando aí e poñíame mensajes. Que mensajes queres ver? Los más nuevos primero, los que están sin contestar, los que encontré un pitoco que poñía primero las personas que están suscritas. E funlle a dar. E dime de conta que moitas das que me falades casi a diario non estades suscritas ao canal. Eu, claro, non é unha cousa que queira reprochar, pero eu sei que é porque non vos dades conta, porque se estades aquí e me falades a diario e tal, pero persoas das que estades aquí falándome, hai moita xente que non estades suscritas ao canal. E suscribirse é o mismo que darlle ao like, non vos vai a valer nada, non vos cobran nada, non... E só é darlle donde pon suscribirme e clicar aí. E cámbiache de, en vez de poñer a palabra suscribirme, pon suscrito, como que xa está suscrito. Suscribirse non vale cartos, non hai unha cuota mensual, nin anual, nin nada. Pódese poñer como para cobrar, pero que eu teño gratuito totalmente, non quero cartos. A min os que me pagan algo son os que meten as propagandas no medio do vídeo, que iso sí que vos agradezo que os miredes, ou sea, meten vos 2 vídeos antes de propaganda antes de ver o meu vídeo e no medio podemos meter un tamén e outro ao final. Son vídeos que hai que ver porque ese sí que son os que me pagan algo, que tampouco non vai a pensar que tal, pero eso, que sepades que moitas das que estades aquí diariamente apoiándome non estades suscritas ao canal de YouTube. Así que a mí tamén me encanta Lolo e déjala que trabaje, hombre, lo que haya buenamente pueda. Mira, Ana Mato dime, identifícome con túa nai, gran terapia a horta. Sí, por suposto. Meu pai ten 92 anos e vai todos os días á súa horta. Planta as coles el solo, co jadaño, e non pensedes que planta 20 ou 30, planta 400 ou 500 coles. E creo yo totalmente, e co sacho, e acarrezando arjeiro, e metendo no rejo, e coidando das aquelas... Pois iso é salud. Iso é salud. É máis para unha persona maior que non ten, digamos, moita máis ocupación que atender da súa horta, das súas galiñiñas, da súa verdura, do seu... Non lle quitemos ese traballo. Acabo de llegar. Hola a todos. Hola, que tal? Epe. Estamos haciendo la tarta de calabaza. Xa me dirás que tal vos sale, o sea, a tarta de calabaza é unha pasada de rica. Hola, Alicia Fariña, que tal? Llego tarde e estoy de acuerdo con lo que dices de tu madre. Pienso que respeta sus deseos e a su persona. É que miña nai é unha persona totalmente capaz, é que eu non son nadie para dicirlle o que ten que facer ou como ten que actuar ou o que ten que dicir ou que ten de orme libre. O sea, é capaz ela, eu non son eu quen lle diga nin de coña. Mi madre es treintañero. Mi padre es treintañero, del 36. Hostis, pois miña nai tamén é do 30. Miña nai é do 30. Pero ti dixésteme que teu pai tiña 90 e pico de ano. Non pode ter 92 e ser do 30... É ser do 36. Non. Ten 80. Aquí algo falla, porque miña nai é do 30... Do 30... Ou se non me dou conta, non sei se é do 32 ou do 35. Pero non pode ser do 36 a ter 92.
Ou moi engañada estou. Ai, concho, que non é a mesma persoa. Anacleta e outra Lador, vale. Teu pai é 30 añero, tamén a miña nai é 30 añera tamén. Pois si é o mellor que podes facer con túa nai. Agradecemos moito vela, unha alegría, dalle moitos bicos. Sabes que pasa? Que leva chovendo 12 días seguidos, entonces non a vou buscar porque non vamos á horta. Rosalía, que tal, Rosalía? Un abrazo desde San Paulo, Brasil. Un bico moi grande tamén para ti, Rosalía, que sempre está aquí, ves? Rosalía tamén sempre está aquí. Yo estoy suscrita, gracias, Mar. Hola, gústame moito a túa filosofía. Gracias, Olga. Eu estou suscrita, dinlle o like e comentinche en Facebook. E ves? Moitas gracias, María del Carmen. Chegounos Cristian, desde o Castro, de Jaliñeiro. Cristian, eu para min Cristian sempre dicía desde o Jaliñeiro, e agora dime desde Castro, eu penso que se preguntei a semana pasada, pero non me acordo porque agora pon desde o Castro, ao mellor é que se mudou a un chalé, ou que a min o do Jaliñeiro confúndeme, chego tarde fun de comilona familiar. Carallo, ven aquí para tomar o café con nós. Pois está guai. Hola, quería plantar chayotas y me gustaría saber si es buena época ahora y si se trata de un cultivo fácil. Un saludo, me encanta tu canal. Flechax. Necesito saber de dónde eres. Me estás hablando en castellano y puede ser de cualquier lugar del mundo. Y yo no sé. Porque a chayota é un cultivo fácil, pero é un cultivo de primavera. Eu non sei se me estás falando desde o hemisferio norte, desde o hemisferio sur do planeta, se eres de Sudamérica, de España, de Italia, non o sei. Entón, mellor dirmo. Pero, bueno, a chayota no inverno non se planta. Plántase mellor en primavera, en marzo ou así. Estouche falando de España, hemisferio norte do mundo. Entón, pois, non sei. Desde Asturias, hola Gloria. Carmen, os empezastes antes, sabes que pasa? Que a semana pasada cambiamos o horario, todo o mundo estuvo de acordo, o sea, que foi unha pregunta que alguén puxo, vamos a cambiar o horario, e dixo eu, bueno, pois, si queredes, a min dame igual, e preguntín, e foi como, non había un no, o sea, todo o mundo quiso de 7 a 8. Sí, nuevo horario, sí, de 7 a 8, sí, a mí me ven así, a mí. Todo o mundo co cal cambiámoslo de 7 a 8. Carmen agora é a 7, vale. Suscribirse é gratis e así axudamos a esta maravillosa persoa que tanto nos axuda. Moitísimas gracias, Bea. Escoitei dicir que non se debe mezclar mel de abella co kéfir. Tenche algún sentido ou era un falabarato de tantos? Voucho explicar, porque mira, claro, é que parece que o que di María Elvira, non? O mel é un produto natural, o kéfir é un produto natural. Entón ti pensas, non, na túa cabeza, se eu non podo tomar o kéfir así porque me agría moito, hai no que endulzar un pouquiño, pois en vez de endulzalo cunha cucharada de azucre ou con leite condensado ou así, pois endulzo con mel, que é un produto natural. Entón vou ter unha mezcla perfecta. Pero cabe destacar unhas cuantas cousas. Mira, o mel, supoño que isto escoitaríades algunha vez, que non é algo que eu invente, é un antibiótico natural. Estou falando de un antibiótico, o sea, un poder antibiótico moi suaviño. Non é un antibiótico que tes unha enfermedad tremenda e que te vayas a tratar con mel. Non é así. A dosis non nos chegaría. Pero para as infeccións de garganta, para cando empezas así tal, ou ten un malestar ou así, o mel é un antibiótico. Que fai un antibiótico? Un antibiótico combate hongos, bacterias, levaduras, combáteas, o sea, é como un asesino de hongos, levaduras e bacterias. É algún, ao mellor, algún virus ou así, non o sei. Pero quero dicir que a súa función é antibiótica. Que pasa co kéfir? Vou vos traer o meu kéfir. Que pasa co kéfir?
Para que besades o espeso que saleu, O sea que... Védelo. Aí vai. Que tarda en caer, o sea... Ops! Bueno, non tardaba tanto, tardaba un pouco menos. Non calculín ben porque estaba mirando para a pantalla que vos virades. E a pouco máis caime todo no chat. Bueno, pois o kéfir é un probiótico, provida, é unha cousa que está fermentada, é un fermento e está cargado de bacterias, hongos dos bos, levaduras, porque está fermentado. Entón, se mezclamos un probiótico con un antibiótico, que é a mel, se collemos mel e o botamos aquí, o mel vai a combatir hongos, levaduras, bacterias, e vai a matar os beneficios do kéfir. É como se se contrarrestaran un ao outro, por separado. Estupendo. Pero mezclalos no estómago ao mesmo tempo non é o mellor, porque un é probiótico, provida, e outro é antibiótico, atácalle á vida desas pequenas bacterias. Entón, o que che dixeron do kéfir, María Elvira, de que non se debe mezclar con mel, é totalmente certo. Sabes con que podes endulzar? Se queres unha cousa tal, con agave, con sirope de agave, ou con pouco azúcar, ou con un yogur natural, ou sea, natural azucarado, ou con pouco de fruta triturada, con... non sei, pero con mel, non deberíamos de... Se o que queremos é tomar kéfir é que nos sea bo. O sea, que se non, da outra maneira, non che vai a facer mal, non che vai a facer daño, pero non ten os beneficios que ten o kéfir, porque senón deixaría de ser un probiótico, pasaría a ser un lácteo fermentado, con moi pouquiñas cousas vivas aquí dentro. Entón, pois non deberíamos de mezclalo. En Xanceda hai un cartel que di sachoterapia, técnica... Escoitade, sachoterapia, 2 puntos, técnica relajante máis barato que ir ao psicólogo e por encima tes patacas. Eu, donde é isto? En Xanceda. Tes con quen falar de Xanceda do Ayuntamiento? Eu quero ir dar unha charla ao sitio onde hai un couso que pon sachoterapia, técnica relajante máis barato que ir ao psicólogo e por encima tes patacas. Iso a mí gústame. A ver... Cando se lle dá aos do lado, que hai un corazón, cariñas, un foguete, alguén está preguntando como se lle dá o me gusta. Vale. Ola, Nusca, vi en un vídeo que tenías tomate de árbol, está rico ou non tanto? É que contestar a unha cousa, ti imagínate, vamos a ver, mima Florentina, é que esas cousas hai nas que probar, e por ti mesma tes que decidir está rico ou non tanto. Eso é unha cuestión de gusto personal. Ti imagínate que nunca na vida, pero nunca probastes o bacalao. Nunca na vida. Non sabes nin o que é o peixe. E o bacalao, menos aínda, non sabes o que é o bacalao. E de repente alguén che di o bacalao é un peixe que está tan rico en caldeirada, así cocido en ajo, nada máis, riquísimo. E outro diche, o bacalao, bueno, é que se te digo que cheira, sabe mal, está seco, e os dous teñen razón, porque é unha cuestión de gustos. E eu, se che digo, o tomate de árbol a min gustame, a min non me gusta, a min encántame, porque a min gustan as cousas agrias, gustan as cousas que teñan como sabor a verde, eso a min gústame a acidez do kéfir, para min non me resulta desagradable o ácido, o sea, cando se me pasa de fermento e se me corta un pouquiño e tal, eu remexo, bato eso e tomo igual, e
chega a ter casi como unha efervescencia de tanta acidez que ten na lengua, notase, non? Sobre todo a acidez así, pero a min gústame. Entón, dicirlle a alguén que si está ou non está rico unha fruta, a min encantame, a min as freixoas, por exemplo, encántanme, e hai a moitísima xente que lle saben a colonia, pero a min sábenme a mil flores, imagínate, o que saben as flores. A que huelen as flores? Pois a min sábenme a freixoa ao que huelen as flores. A mil flores xuntas. E hai a xente que non soporta porque lle saben a colonia. Entón, pois, sabes que pasa? Que é unha cousa de gusto personal. Vas a ter que probalo. É unha fruta moi fácil de nacer o árbol desde semente, é moi fácil de coidar, é un árbol preciosísimo que, aínda que non che guste a fruta, si tes sitio para poñelo, é maravilloso porque o tomate de árbol tamarillo chámase tomate americano, tomate de aire, bueno, si o vas podando e lle deixas só un tronco, arriba chega a facer como se fora un paraguas. É moi bonita a súa forma. E se non che gustan os frutos e non lles quitas e non lle caen co vento, que co vento sacúdense moito porque teñen como un péndulo, igual que os aguacates. Os aguacates poden chegar a ter un péndulo así de grande. E se fai moito vento, poden caer por culpa do vento. Bueno, se os tomatillos do aire non os quitas do árbol porque non che gustan, podes chegar a ter no mismo árbol o fruto madurísimo do ano pasado, o que está madurando, o que está verde totalmente, o que está ainda en flor e o que está crecendo. O sea, fai unha cousa como o madroño. O madroño tamén pode ter frutos e flores, pode non, tenos frutos e flores ao mesmo tempo. E o tomate de árbol tamén se pode facer eso, o sea que é bonitísimo. E hai varios tipos. Hai algúns que son como moi rojizos, fuerte, oscuro, que o abres e por dentro é negro, un pouquiño naranja, pero negro. E despois hai outros que son como máis agrios, máis ácidos, e son como máis tirando a color naranxa, cando está maduro, xa, naranxa. E ábrelo por dentro é totalmente color naranxa. Ese, se está maduro, cómese moito mellor que o outro, que é un pouco como máis ácido, pero bueno, é que se che digo, é unha cuestión de gustos e... Como bien dices, la miel tiene poder antibiótico. Tiene lógica pensar que mataría las bacterias del kéfir. Claro, como contradictorio, non? Pois non se pode facer. O jaliñeiro, vaime explicar outra vez, Cristian, vaime explicar o do jaliñeiro. O jaliñeiro, monte da miña aldea, pero no meu barrio eu vivo literalmente na ladeira dun castro debaixo duns penedos enormes. Cristian, podo ir á túa casa? O sea, invítasme, porque, mira, bueno, a min a todo o que é monte, a toda así o interior, a Ourense, así, xa me chifla, o sea, un sitio que me encanta. Pero tal como estás dicindo, vive literalmente na ladeira dun castro debaixo duns penedos, o sea, eu quero ir aí. Eu quero ir a eses penedos enormes, que non hai cousa máis bonita no mundo que pedras desas, aquí chamamos eiteiros. Cando unha pedra é moi, moi grande, chamaselle o eiteiro, un eiteiro. Aquí é unha palabra bonita, o eiteiro. Hasta é bonita para unha aldea, o nombre eiteiro. Hola, Nuska, quero conseguir nódulos de kéfir en la zona del Sanlés. A ver, Ana, eu de verdade, os nódulos que teño regalos todos, non teño problema ningún en regalalos, pero eu regalos se os dou na man. Eu non llos mando a ninguén por correo. É un ser vivo, é un alimento, e eu non teño nin registro sanitario, nin quero facelo porque non me quero meter en nada. Pero dalos na man, sí, a xente que é de por aquí. Pero ti si pos no teu... Mira, o outro día, nun vídeo meu, que fixen sobre kéfir, esas son as 8, que fixen sobre kéfir, moita xente preguntaba onde podo conseguilo. Hubo moitísima xente que ofreceuse de todo Galicia, ofreceuse a regalalo. Eu teño, son de Ferrol, eu teño, son da Coruña, eu son daqui, eu son da lá, eu tamén teño, o sea que se ofreceu moitísima xente a regalalo. De feito, hai grupos en Facebook
que son de regalar nódulos de kéfir, o sea, hai un que é kéfir Vigo, ou kéfir Pontevedra, ou kéfir España, ou kéfir... Métete nun grupo deses, porque estou segurísima que non vas a ter problema ningún, de verdad, que os que temos kéfir donámolo de mil amores. Bueno, hai quen quer facer negocio, non se debería de facer. Isto é unha lei que non está escrita en ningún lado, pero ninguén debería facer negocio co kéfir. Deberían de regalar de... Teño de boa fe, porque a min reprodúceseme moito, eu regalo. Sempre teño guardado en reserva, porque eu non dou todo canto teño, porque quen dá o que ten, mira para quen o leva. E depois quedar sin el. Pero, eso, eu diríache que eso, que te meteras en un grupo de Facebook, porque, se non que vayas mirar o meu vídeo do kéfir, que fixen como 2 seguidos, e máis agora levo uns días perezosa, que non fixen moitos vídeos estes días, bueno, non tuve tempo, e vai aos comentarios, porque hai, de verdad, moitísimas persoas que se ofreceron a regalalo nese vídeo. Vai te ler os comentarios, porque vas a encontrar algún, pero segurísimo, Ala, casi non chego, moi boas noites. Comunidade Nusquiña, que ben o pasas, eres unha genio. Monse Otero, un biquiño para ti. Madre mía, que man de tal. Cando era niña, quero ler isto de Alicia, o sea, que chegou tarde, cuando era niña y mi madre me llevaba a la aldea, mi abuela me tenía de la leche de sus vacas una leche que se llamaba leche callada y a mí me encantaba, el kéfir me la recuerda. Mira, Alicia, eso facíamolo tamén na miña casa, o sea, os que tiñamos vacas facíamolo todo o mundo. Yo tamén lo regalo, ves, Alicia Fariña tamén os regala, o sea, todo o mundo os regalamos, non, si vivimos cerca, eu como Alicia, si vivimos cerca eu dou, pero se non, claro, eu non mando. O da leite, aquí chamámoslle leite presa porque facía como un cuajo, deixabas a leite ao caloriño, sobre todo no verán, e se era no inverno, pois deixabas a taza de leite de barro de noite ao lado da cuxiña de ferro, non? Ou na lareira, un pouquiño de calor, porque co calor os fermentos do leite, propios do leite, cuajaban o leite e facían como unha especie de yogur, non tan denso ao millor, pero facían como unha especie de yogur. Eu tamén botaba azúcar e boroa, esmajaba así unha pouquiña boroa e comía o leite preso con boroa e azúcar. Estaba riquísimo, aquí chamábaselle leite presa. E Alicia, que é da Coruña, chamáballe leite callada. Eu supoño que todo o mundo que ten vacas ou cabras ou ovellas na casa que o fixemos. E dinos, Mar, que é curioso, é verdad, Mar? Creo que hoy es el primer día que non tuvimos lesmas, nin caramechas, nin caracoles aquí na... O sea, porque teño unha comunidade tan maja, onde es tan bonita xente que está guai logo. Nus, que quitei os meus nódulos do congelador, pero están tardando un pouco en activarse. Estarán mortos? Non, Monse, xa che dixo eu que non están mortos. Non sei se os estás activando pouquiño a pouco na nevera, pero se ves que tardan moito, o que vas a facer é facelo fora da nevera, con leite tibio non, sabes? Templadiño e tal. Xa che dixo eu que non están mortos, a non ser que os lavaras con agua para metelos no congelador e os meteras no congelador con un pouquiño de agua e o cristalizar que os cortar. Pero ainda así, o sea, non están mortos, aseguroche que non. Este ano non tivemos mel para facer o vídeo de recolección, pero se sabes que estás invitada a documentalo. É verdad, que me vas a deixar hasta un traxe para poder ir. Estamos en tempo de plantar bulbos de flores. Depende que bulbos. Non podes plantar gladiolos, pero, por exemplo, os tulipáns, os jacintos, os bulbos de inverno, igual que as cebolas, igual que os allos, que son bulbos, xa estamos en tempo tamén de plantalos. Así que empezar a comprar xa tulipáns, jacintos, fresias, demais bulbos que haxa a vender na tienda. Marcho, madriña! Brais, encantada de terche por aquí, moitísimas gracias por estar aquí unha hora, Dios mío, querido, e que estou encantada de tervos por aquí, a todos, pero se sabedes, que a xente miúda pode comigo, e a xente maior tamén, é que me los como.
activos con leite fora da nevera, non, activeinos con leite fora da nevera e non os lavei. Bueno, Monse, non te preocupes, cámbialle o leite e volve a intentalo, porque non pasa nada, o sea, non morreron, estou segurísima. Bueno, xantiña, habrá que marchar, porque xa son as 8:10, así que vámonos alá. Espero que esta semana poda ter máis tempo para facervos vídeos, espero que non chova tanto, Dios mío, que imos a afogar. Así que, Nusca son María 20 na Bellota en Sigüeiro. Na Bellota. Non sei, sería un bar, ao millor, pode ser. Bueno, pois nada, encantada. Boa noite, profe. Xavier, estabas aí antes ou chegas agora? Porque non sei se te acordabas de que xa acaba o directo, que empezábamos de 7 a 8. Bueno, se é así, se é como sea, vémonos jueves, que é que Xavier é un dos meus alumnos de Santiago, que non falla nunca, así que, bueno, vexo que estades todo o mundo dando as boas noites, as gracias. As gracias tamén as dou eu por estaredes aquí comigo, que tamén é de agradecer, que eu tamén estou ao justo, Meus concello chámase como a ti. O teu concello chámase como a min, Non che creo. Tes un concello que se chama Nusca. Chousa. Que se chama Chousa. Mari Carmen, non me vou hasta que me contestes. Contéstame aí. Como se chama ese concello? Eu teño que ir dar unha charla a ese concello. Como se chama? Que estou esperando. Eu xa me olvidaba do adelanto. Bueno, pois agora míralo en diferido, que só vou a subir. Muchas gracias desde Bilbao. Gracias a ti, Carmen. Mari Carmen Sánchez Calvo, por favor, fai o favor de escribirme e dicirme como se chama o teu concello. Ramiro, hasta logo. Ana Besada, Manuel, chao. Manuel puxo así as mans, que guai. Boas noites, Rosalía. No, os nosos conellos. Que concho? Meus concello chámase como a ti, e ora pome. No, os nosos conellos. Conexos, os conexos. Chamástelle Nusca a un conexo. Nusca e Lolo, ou algo así. Bueno, pois xa me fixastes rir. Vas a TVG? Sí, estou indo o quen anda aí, martes alternos. Esta nova temporada no Luar non estou indo, alo menos de momento, porque pois como que cambiaron a directiva, cambiaron a programación, cambiaron, non sei, a forma de actuar ou que sea, e vese que non lle encaixaba falar de plantas ou de ou non lle gustaba, non lle caía ben a nova dirección, que tamén pode ser. Non lle podo caer ben a todo o mundo, porque senón sería unha hipócrita. Eu son como son e só lle caio ben a xente que lle caio ben como a xente que é natural. Entón, de momento, ao Luar non estou indo. Pero quen anda aí, sí. Así que, veña. Moi boas noites. Xentiña.